Rúas de adoquín, beira-rúas, amplitude, casas enormes a todos lados, brilla o sol, a brisa do mar circula polas rúas, o olor a mar mestúrase co da panadería da esquina. Homes de traxe e sombreiro, mulleres de vestido e nenos con camisas de estrella. Jerry tropeza con Leslie, deitado na rúa, Leslie desperta. Barro, charcos, chabolas, fábricas, chemineas, homes con roupa de traballo, mulleres con roupa bella, nenos coa mesma camisa de hai 6 meses. Aquí o sol non brilla, brilla pero non se ve, moitas chemineas, moito fume, moito ruido. Traballo, feitos, feitos, nada de fantasía, nada de imaginación. Estamos en Cocktown.